Bueno, Nacho, primeiro de nada, como afronta o equipo esta semana despois dese empate na casa e a visita a Mondariz? Bueno, con moita ilusión por conseguir os 3 puntos, como a todas as semanas, con moito traballo, que agora parece que, bueno, chega o inverno e bueno, as inclemencias meteorolóxicas pois fan-te estar máis alerta, máis desperto para poder preparar ben os adestramentos e que non haxe ningún tipo de problema. E nada, con moita gana de que chegue o domingo para poder sacar 3 puntos e seguir arriba. E que agardades do rival do domingo, do Mondariz? Que sabedes deles, que esperades, que encontro pensades que vades a ter? Eles na casa son un equipo que só perder un partido, un equipo que xoga combinado, intenta sacar o balón xogado, basase sobre todo nos dos centrales e André, bueno, no medio centro, que son xogadores veteranos, teniendo os carrileros que moi largos, bueno, sobre todo, xa digo, intentan sempre xogar combinado e a balón parado tamén son bastante peligrosos. O terreo de xogo neste caso é bastante grande, pero creo que non está moi ben o céspede. Habrá que chegar ali e, bueno, aclimatarse ao que haxa e intentar ganar o partido. Como está a moral do vestiario despois dese empate, deses 2 puntos que escaparon o domingo? Ben, o vestuario... A ver, está claro que para ascender hai que facer moitas cosas ben, entón a veces, o domingo pasado empatas un partido e xa parece que é un desastre, cando realmente eu, baixo o meu punto de vista, o primeiro tempo do outro día foi dos mellores da temporada, non só polo noso xogo, senón polo que tiñamos en fronte, que penso que o Moaña é un equipo moi ben traballado e con xogadores de superior categoría. Pero, claro, logo empatan o partido e, bueno, a sensación no primeiro momento é unha sensación un pouco de frustración, pero hai que pensar que na casa conseguiramos todos os puntos, pero que eso está claro que non íamos ganar todos os partidos na casa. Entón, nada, simplemente traballar, que é o que temos que facer, é pensar xa no seguinte rival, neste caso Mondariz, pois xa che digo, manter o nivel de traballo que estamos levando e intentar nos partidos que non haxa eses pequenos baixós que nos fan, bueno, perder puntos que levamos nesta primeira volta, intentar arreglar eso e nada, por todas. Como vive Nacho Currás ese cambio de papéis, de pasar dos campos de fútbol, de estar dentro do campo a estar fora? Bueno, pois aclimatándome tamén, a verdade que, bueno, estando con mi irmán, pois a verdade que todos os días aprendes cousas, a min gustame xa cando xogaba, me gustaba, bueno, a miña forma de xogar era un pouco así, bueno, pois organizando e tal, e a verdade que estou contentísimo, que gustame mogollón, vivo moito, bueno, esperemos que pois eso, este ano sexa un ano bonito para todos, para o clube en xeral, sobre todo para a base, que se está facendo un traballo moi importante na base, é unha cosa que tamén que tira moito. O domingo pasado chegar aquí ao Couto e ver tantos nenos na base, pois a verdade que iso enchete de orgullo. E logo no primeiro equipo, pois a verdade que montamos un grupo humano moi bo, a xente está entrenando moi ben, estamos adestrando 4 días, que non sei se moitos equipos preferente adestrarán 4 días, aquí non hai nadie falta entrenar, todo o mundo se implica ao 100%, entón así para un adestrador dá gusto. Se non fora así, pois seguramente che costaría máis. Falas da base, precisamente é moi habitual vervos tanto a Fernando como a ti nos encontros da base, tamén para coller un pouco de, imagino, de nota dos xogadores e seguir un pouco a evolución deses rapaces que están na cantera do Ourense. Sí, é que, bueno, pensamos que é fundamental, non só pensando en chavales que poden chegar a xogar no primeiro equipo, senón eu penso que os nenos que se sinten ben cando a xente do clube, neste caso os adestradores do primeiro equipo, os van a ver, eles sintense respaldados, o Gallá poderemos ir a máis partidos, do juvenil, bueno, oímos a casi todos, cadetes, a cargos que podemos, e logo tamén, bueno, a Levís, todos os partidos que podemos ver, porque nos gusta, basicamente, e porque pensamos que é importante que tanto os xogadores como os adestradores da base pois vexan que non está... O tema de xogar en Miraflores, o campo é un pouco desanxelado, a veces se non hai xente, tú vas a salir un sábado, se non hai xente, ahora no inverno sobre todo, que está así como, parece que está, que non así al sol, que non é como se chegara na cidade.
Entón, bueno, intentamos apoiar o máximo posible e pensamos que é o camiño que hai que seguir para que tanto xogadores como adestradores da base se sintan respaldados polo primeiro equipo. Que chamamento lle farías a afección de cara a este próximo domingo, sobre todo a eses que o domingo saliron cun sabor un pouco agridoce? Bueno, que sigan como hasta agora, que a verdade que é un luxo poder xogar na casa xa impresionante, e fora ir a xogar en preferente, que haxa 300, 400, 500 aficionados de Ourense, a verdade que é un auténtico luxo, simplemente darles grazas, decirles que, bueno, que confíen no equipo, que o traballo estás a facer, e que despois, bueno, isto é un xogo, non deixa de ser un xogo, entón non é unha cousa que diga se traballo máis, lóxicamente vas ter máis opcións de gañar, pero bueno, a veces os resultados que se dan non son os que un quere, pero simplemente darles gracias por todo o que están facendo e que sigan así, que isto ainda queda moito e entre todos temos que conseguir o obxectivo.